A comunidade educativa do Centro Integrado de Formación Profesional A Xunqueira de Pontevedra está disposta a dar guerra. Hoxe saíron á rúa para manifestarse contra a decisión da Xunta de suprimir o ensino presencial en varios ciclos de FP. Entendemos que a educación a distancia é complementaria e para outro tipo de alumnado. O alumnado de réxime de persoas adultas non é o mesmo que o ordinario e a presencialidade é casi imprescindible para que o ensino público sexa de calidade. Neste centro son 3 os afectados, en concreto, ciclo básico de actividades domésticas e limpeza de edificios e os superiores de integración social e de promoción da igualdade de xénero. A partires do vindeiro curso só ofertarán ensino a distancia en liña. A tendencia ao desgaste da FP presencial é dobre no ciclo de igualdade e promoción de xénero, porque o castigo está sendo tremendo. Están pasando todo ordinario a distancia con oferta parcial. Si ti non podes matricularte dun módulo ou suspendes un módulo un ano, tardas 5 anos en titular. Claramente aquí hai un sesgo ideolóxico. Son a Xunqueira este cambio supón o peche de 6 aulas, 2 por ciclo. Hai 75 alumnos afectados, aínda que dende a Xunta aseguraron que os que comezaron presencial poderán rematar a súa formación na mesma modalidade, dende a CIG aseguran que non hai garantías. Piden ademais a dimisión da directora xeral de FP, Eugenia Pérez. A cuestión que nos estamos atopando é que hai determinados ciclos que se retiran da modalidade presencial e mentras están ofrecendo nesa modalidade en centros privados ou centros privados concertados, non? Dende logo, dende a nosa punto de vista, isto é un ataque máis ao ensino público. Dende Erguer, estudantes de Galiza interpretan este plan da Xunta como un paso previo á extinción dos ciclos afectados. Os CIFs dan servizo a áreas tamén rurais e demais que non teñen acceso a certos elementos necesarios para a educación virtual, entón entendemos que é unha discriminación clara cara a todo o alumnado estudantado e cara ás clases populares. Por suposto, sobre todo porque temos a base de como foi o ensino virtual, non, durante a pandemia. Ainda non estamos de todo preparados para ese ensino, o sistema público o demostrou, non? Non gustou a decisión, pero tampouco as maneiras escollidas para comunicala. Dende a comunidade educativa acusan ao goberno autonómico de escurantismo para limitar a marxe de manobra para que se poidan facer cambios coas protestas. A marxe é moi curta, porque, como ben che dicía, o día 23 abre o prazo de matriculación. Eles queren aprobar o vindeiro luns esta oferta educativa. Entón, a marxe é moi pequena. En Pontevedra tamén está afectado por esta decisión o Instituto Luis Seoane. Consideran que se trata dunha medida arbitraria e discriminatoria que prexudicará gravemente os estudantes. Por iso reclaman á Consellería que reconsidere a postura.